Membros da comunidade educativa do Colexio de San Cristovo de Cea preparan contidos online. Dende o equipo de TICS, o equipo de normalización lingüística e o equipo de biblioteca do Colexio de San Cristovo de Cea crearon o proxecto Conto contigo dende a casa. Din que debido á situación de pandemia que asolaga o planeta e que nos impide acudir ao ben querido Colexio de Cea para aprender moitas cousas e, ademais, que os nenos disfruten cos seus compañeiros e compañeiras, pois dende o equipo de TICS e o equipo de biblioteca Ramón Caride e o propio equipo de dinamización lingüística, que os membros da comunidade escolar pensaron que poderían achegar contos, poemas, historias, textos divulgativos, etcétera, para dinamizar estes días nos que os nenos non acuden ao colexio. Así, pedirán que sexa preferentemente en galego e que se empreguen todos os recursos que se queiran para adobiar a grabación, como vestimenta, efectos, música, etcétera. Hai que gravar un vídeo no que se conte un conto, un poema, un texto divulgativo, etcétera, dunha duración aproximada de 5 minutos, envialo a través da plataforma WeTransfer o enderezo electrónico ticscea@gmail.com. Así o compartirán nos perfis do colexio para que chegue a moitos recunchos do planeta. Conto contigo desde a casa é unha maneira de recuperar un proxecto que temos no cole que leva moitísimo tempo funcionando, que é o Conto Contigo, no cual uns alumnos elaboran contos e contanlos a outros e desta maneira contribuímos e compartimos a difundir narracións, historias tradicionais, historias modernas, cancións, poemas, etc. Como coa pandemia e este confinamento non podemos vernos no noso ben querido cole, argallamos a maneira de facelo desde a casa. E a idea é esta, o Conto contigo desde a casa. Que hai que facer? Gravar pequenos vídeos onde cantemos unha cantiga, ou contemos un conto, ou leamos un poema, ou unha narración breve, e enviálos a través do correo do colexio, a través de ticscea@gmail.com, para que pouco a pouco nos podamos ir colgando na rede e que cheguen ao outro extremo do planeta, se pode. E nada, simplemente animarvos que participedes nesta iniciativa para poder vernos e poder seguir compartindo as nosas historias, as historias que nos gustan. Algúnas persoas xa están mandando, así que animarse e adiante. Conto contigo desde a casa.